Centrarémonos agora en dous modelos de biblioteca escolar para o que imos extender as redes das que nos falaban antes María e Bea, neste caso dende Brión ata Ourense, de maneira que poidamos simplificar e levar á realidade dos centros todos eses aspectos e todos eses puntos dos que nos viñeron falando elas. Para isto contamos con María Teresa Laje, con Nine Paz, que son coordinadoras, persoas e representantes de centros, CLIA e perfectamente representantes do bo facer no eido das bibliotecas escolares. Teresa, vendo CEIP Amadeo Fernández Barroso de Ourense, Centro Planbe no curso 11-12 e que participa con éxito en programas de radio escolar e biblioteca creativa. No caso de Nine, vendo IES Brión, e forma parte do Plan B dende o 14-15 e participan con éxito tamén coa súa radio en Brión e no Club de Lectura. Destacar que acaban de recibir o segundo premio de Clubs de Lectura 22-23 do Ministerio de Educación. Deixo vos con elas, falará en primeiro lugar María Teresa e despois Nine e nada, teñen moito que contar, unha experiencia longa na súa andadura e aproveitade ben a todo o que vos poden contar. Bueno, pois, bons días a todos e a todos. Eu tamén lembro a primeira vez que estuve así sentada desa parte de aí, alá pro ano 2011. Entón, vamos a empezar un pouquiño por explicarvos a nosa Bibliarroba, unha viaxe sin fin. Bibliarroba, collemos ese símbolo porque representa perfectamente as siglas do noso centro, Amadeo Rodríguez Barroso. E unha viaxe sin fin porque nós estivemos sempre con cambios constantes. Entón, por eso, esta viaxe aínda está por rematar, aínda creo que virán etapas novas e moi significativas. Entón, nada está rematado, o mellor sempre está por vir, e que nunca falta paixón para explorar novos mundos. Isto foi o que me dixeron a mí na primeira formación que fixen de biblioteca escolar alá en Ourense. O IES Cidade de Antioquía díxome: sen paixón non hai biblioteca. Entón, eu espero que o remate desta pequena exposición, humilde exposición, vos teñades un pouquiño máis de paixón para levar as vosas bibliotecas. Para situarvos un pouquiño, o CEI Plurilingüe Amadeo Rodríguez Barroso, vou poñer esta imaxe. A primeira viaxe que iniciou alá por o ano 2009-2010 foi pasar dese antigo edificio a un edificio moderno e con as instalacións adecuadas aos tempos. Tamén mudou o seu nome. O edificio chamábase Os Rosais porque está ubicado no barrio Rosais de Ourense, pero despois pasaron a poñerlle o nome dun director que faleceu estando en activo, que era o Amadeo Rodríguez Barroso. Nos respetamos moito este nome, pero gustanos chamarnos Os Rosais, porque está en pleno corazón dese barrio. Entón, xa vedes que a viaxe incluso empezou con cambio de nomes e cambio de edificios e cambio de ubicacións. Polo tanto, nos plantexamos esta exposición facendo un pouquiño de historia en 4 etapas nesta viaxe. A biblioteca antes do 2009, punto de partida no antigo colexio, a biblioteca Planbe, que foi o paso do antigo ao novo colexio, a biblioteca Planbe no 2011 ao 2023 e a biblioteca LIA, que sería a xoia da coroa até este momento, que foi no curso 23-24. Entón, un pouquiño tamén os colores simbolizan as cores do noso centro. A biblioteca antes do 2009 estaba ubicada no colexio antigo, era un almacén cunha considerable cantidade de libros, de todo tipo de libros, de bibliotecas, de enciclopedias, de donacións das institucións, de ficción, de literatura antiga, e era un local, era un aula para todo, non era un local específico para a biblioteca. Había bibliotecas de aula, pero descontextualizadas e sin conexión a ese espazo que entón consideraban biblioteca. Na biblioteca Planbe, que xa empezamos a traballar no Cole Vello, creamos un grupo de traballo con persoas apaixoadas por
ese mundo, ilusionadas, traballadoras constantes, estable, que a día de hoxe aínda siguen estando 4 neste equipo. E tratamos de xa, sin estar no plan B, seguir un pouquiño as directrices para poder optar a él. Eso foi no curso 2009-2010. No curso xa no 2010-2011, que xa estábamos no cole novo, pois xa tratamos de formarnos, facer a formación específica para poder entrar no plan B, como seguramente fixestes vos, nada que non teñades coñecido. E empezamos a condicionar un espazo. Un espazo que, para que un pouquiño entendades, a nos pasanos ao revés do rural. Temos moito alumnado, espazos moi pequenos. A pesar de ser un colexio novo, a biblioteca era un espazo moi pequeno. Entón, partimos desas caixas que viñeron do Colexio Vello e empezamos a condicionar o espazo co que tiñamos, que naquel momento pois era moi pouquiño. Tiñamos Colexio Novo, pero moi pouquiño equipamento. Fixemos ese ano un gran expurgo, deixando únicamente aquilo que estaba en bo estado e era adecuado para empezar. Clasificámolo por temáticas, por ciclos, seguindo a CDU, catalogámolo usando o proxecto Meiga para a súa xestión. Establecemos as normas de uso desa biblioteca escolar, creamos a mascota e empezamos a funcionar un pouquiño. Pois fixemos tamén seguramente o que fixestes todos vos, que obradoiros de contos e poemas, guías de lectura, contos de familia, exposicións, contacontos, encontros con autores e con autoras, e con eso pois presentamos o noso primeiro proxecto de Bibliarroba 2011 no plan de melloras do curso 2011-2012. E tivemos a sorte pois que xa non o concederon de primeira intención, que non sempre ocurría así, non? Entonces, aquí pois empezamos cun novo camiño que consideramos xa a terceira etapa. Vedes que antes os colores estaban en amarelo, agora están en azul. O noso colexio é amarelo e azul, todas as súas instalacións. E entonces, un pouco para recordarvos, o anterior era máis gris, entonces na presentación por eso utilizamos esas cores. Entonces, pois con a concesión do plan B, o subidón anímico, como vos pasou a vos, foi importante, e a inxección económica, pois tamén. E entonces aí abriunos novas posibilidades. Mobiliario máis versátil, material máis axeitado, equipamento informático, andéis, que primeiro fon uns, cando xa tiñamos colocada e viñeron os da Xunta, foron outros. O noso foi sempre a viaxe, o cambio de etapa, non? Pero, bueno, con moita ilusión e sabendo que estábamos no camiño axeitado. Empezamos xa ca Biblioteca Plan B, alá por o ano 2011, e logo viñeron outros proxectos. O de Radio Escolar, co que estamos encantados, no curso 19-20, Biblioteca Creativa, no mesmo curso, aínda sin estar en Plan B, pois tamén traballamos ca Biblioteca Inclusiva. Despois veu prepandemia a plataforma ELBE de lectura e préstamo de contidos digitais. Veu tamén o sistema Coja, que cando nos veu enfadámonos moito, porque tiñamos moitísimos libros rexistrados e había que empezar de novo, pero xe estamos super encantados, porque de verdad mereceu a pena facer o tránsito, pero nós non o queríamos facer con 10.000 libros rexistrados xa. Pero sí, hoxe estamos con el, e a verdad, todas estas viaxes, todas as etapas da viaxe merecen a pena para ter unha biblioteca pois máis axeitada para o noso alumnado e moito máis operativa. O local foi o que estuve en permanente cambio. Colexio vello, colexio novo, o espazo non chegaba, tuvemos que anexar un corredor amplo, maravilloso, pero que era un corredor, e cando xa tiñamos que xa nos gustaba moito este espazo, a esa data non está correcta, alá por o 2001 conseguimos que un local anexo no que vivía a conserxe, por fin o Concello nos concedera o uso para o colexio. E entonces, en plena pandemia, puxémonos a facer obras no local novo, derribando as divisións da Casa da Conserxe e transformando nun novo local para a biblioteca escolar. Pois igual pasou co mobiliario. Novo local, novo mobiliario, cada vez máis versátil, cada vez máis inclusivo, cada vez máis vistoso,
é cada vez máis accesible, porque quizá nos faltaba eso. Entón, os recursos tecnolóxicos tamén melloraron. Xa nos tivemos a sorte de contar no centro con persoas que desinteresadamente sempre colaboraron ca biblioteca. Profesores que xa moitos anos atrás empezaron a instaurar a robótica no centro, instauramos como asignatura de libre configuración a la CAL 11 e traballábamos con robótica, con impresión en 3D, cos medios que tiñamos, pero fomos traballando. Fixemos unha radio tamén cos medios que tiñamos e fomos traballando hasta que viñeron tempos mellores e podemos ter outros máis axeitados. E os fondos, pois tamén, fomoslos equilibrando, fomos tratando, pois como decían antes, as asesoras de compensar un pouquiño de ir mellorando os temáticos frente á ficción, que tiñamos moitísimo máis, equilibrando tamén as temáticas. Pasamos dun puñado de libros que se librou daquele expurgo inicial aos 12.000 exemplares que imos tindo actualmente. Cada vez máis adaptados pois esa parte informativa e tamén en consonancia cada ano co lema das bibliotecas escolares. Tratamos de ser coherentes co que eles cada ano nos van abrindo camiño. Como as imaxes que non sei se van a funcionar ben, porque estivemos experimentando antes e parece que temos aí pequenos problemas, como unha imaxe vale máis que mis palabras, e como a nosa biblioteca sigue sendo pequena para o alumnado que temos, todo o centro é biblioteca. Por iso temos aí sala e fora, porque hai tanta biblioteca fora do local como dentro. Pero, bueno, é vida. O centro tratamos de que sexa biblioteca. Realmente a actividade da biblioteca escolar é intensa e trata de ser o motor dinamizador de todo o centro. Entonces, como actividades nomearei así só as máis salientables que seguramente vos estades facendo no mesmo sentido. Clasificámolas un pouquiño en 4 grupos. A organización e mantemento dos espazos, está o tratamento dos fondos, a adaptación do mobiliario, a montaxe das exposicións, o mantemento de todos os recursos en perfecto estado. Outro grupo sería a formación de usuarios. Están os axudantes de biblioteca, o alumnado de sexto colabora na biblioteca escolar en multísimas actividades e como dinamizadores xunto con nós, cos nenos pequenos. Elaboramos guías de biblioteca para o alumnado, recordando as normas de uso e de servizo. Tamén para o profesorado novo, cando ven ao centro en setembro, temos unha guía para que eles poidan despois participar da biblioteca. Facemos xornadas de formación de usuarios cos distintos grupos. En eso participan moi activamente o alumnado de quinto e sexto. Son eles os que intentamos que formen o alumnado máis pequeno no uso da biblioteca. Despois, educación documental. Cada ano, desde o 2011, facemos un proxecto documental integrado no segundo trimestre todo o centro á vez. Recordo o primeiro que era Ourense, a túa cidade, e o último que fixemos que foi o ano pasado, Agora ti escribes, ODS. Tratamos de que estén sempre en coherencia co lema das bibliotecas escolares e cos intereses do claustro. Este ano estamos, non o puxen aí porque estamos aínda nel, seguimos cos ODS porque nos pareceu un tema apaixonante que dá para traballar durante moito tempo, e este ano é ODS en viñetas. Despois hai outros proxectos específicos, sobre todo en educación infantil. Eu son mestra de infantil e aposto tamén por elas, pero é onde máis está instaurado o traballo por proxectos. Cóstanos un pouquiño máis na primaria. Estamos aínda moi apegados aos libros e parécenos que afastarnos do libro e non aprender, cando nós estamos seguros que si se aprende moito da outra maneira. No traballo por proxectos buscamos sempre a colaboración das familias. As familias están moi partícipes nestes proxectos que nos desenvolvemos ao longo do curso. Despois facémolos partícipes dos resultados a través dos blogs que temos nas diferentes aulas e tamén no blog da biblioteca. Traballamos tamén o fomento da lectura, como vos seguramente desde diferentes aspectos, por nomear algúns,
as mochilas viaxeiras en toda a primaria, as bolsiñas viaxeiras en educación infantil, as exposicións temáticas, os apadriñamentos lectores que fan os nenos e as nenas de sexto, sobre todo nos meses de abril e maio, pero este ano particularmente ao longo de todo o curso porque eles están ilusionados en preparar contos e contarlle aos alumnos máis pequenos. Contame un contiño, facémolo sempre cos pais e nais do alumnado e tamén cos avós e cas avoas, sobre todo agora nos meses de abril e maio. Tamén recibimos no noso centro persoas autoras, ilustradoras, contacontos, puxen aí unha morea deles, pero cada ano tratamos de que veñan personaxes diversos. Este ano intentamos focalizalo máis en persoas ilustradoras por estar un pouco traballando máis ca banda deseñada. Pero, bueno, estamos moi contentos da presenza porque o alumnado é o momento onde utiliza a radio para as entrevistas, o momento no que utilizamos os diferentes recursos do centro e que poden compartir con outras persoas. Esta semana, concretamente, teremos a Ledicia Costas, pero por videoconferencia, tamén. É outra forma diferente de poder participar. E nova modificación. Ofrecéranos, ou solicitamos, ofrecéranos, o Plan LÍA. Non podíamos desaproveitar a ocasión, pero non tiñamos espazo. Entón, aí abriunos senos un dilema importante. Como imos deixalo? Temos que ver que facemos. Pois, mans á obra, novas reunións. Foi un proxecto apaixonante, pero tamén foi un proxecto difícil. Houbo moitas pedras que salvar nesta viaxe, non? Reunións varias, foi post-pandemia tamén, pero, bueno, aquí estamos con un novo espazo, con unha nova forma, con unha nova aprendizaxe. Entón, temos os espazos maker, temos, bibliotecas creativas, temos educación STEM, e avanzamos nos proxectos competenciais. Que tivemos que facer? Acondicionar un local. Unha viaxe nova. Tuvemos que unir dúas aulas, polo tanto, se unimos dúas aulas, houve que liberalas e ir para outros espacios. A aula de informática desapareceu, a aula de música tuvo que ir para a aula de informática, houve que eliminar muros, houve que panelar, pintar, recolocar, reubicar puntos wifi, adecuación nova de andéis, novos materiais. Cando se fai todo eso? Bueno, pareceunos que non había mellor forma para pasar as vacacións do verán que quedar facendo obras ali no centro. Eu naquele momento era a directora do centro e parecíame que todo merecía a pena, e creo que mereceu a pena, non? Igual para os recursos, no verán fixemos as obras, pero a inxección económica do Plan LÍA foi moi importante e había que reflexionar moi ben para invertir todo ese diñeiro adecuadamente. Seguramente non o fixemos dunha maneira óptima, pero sí reflexionamos moito. Hasta botamos algunha bágua algunha vez. Pero, ao final de moitas reunións, de visitas, temos que agradecerlle ao CAFI, visitamos o CAFI, visitamos a Biblioteca de Vilar de Barrio porque tiña o LÍA.2, visitamos a de Otoén, tuvemos o asesoramento do CEA Lama, que tamén lle agradecemos, que eles tamén lle deran o LÍA.3, visitámosla habitualmente. Fomos á Biblioteca Nós de Ourense, que tamén é un espazo novo moi bonito e moi actualizado. E despois de todo eso, e co asesoramento de bibliotecas escolares, tomamos as decisións do que queríamos para nós, que era o máis axeitado de todo o que vimos. Non podíamos ter todo o que vimos, pero tiñamos que adaptalo ao que nós queríamos. Entón, os recursos nos que invertimos son os que vedes aí nesa pantalla, unha pantalla interactiva de última xeración. A aula de informática que desapareceu, volvémola a ter nun carro con 25 ultraportátiles, que forma parte da aula LÍA. Creamos un espazo croma que tamén aparece e desaparece, porque como non temos o espazo, tuvemos que inventalo, con a cámara de foto e vídeos de alta prestación. Temos un estudo de radio,
temos un espazo de xogo con proxectos Lego nese corredor que anexamos. A impresora en 3D temos olvidades ver que é moi arcaica, pero era a nosa impresora en 3D, que aquí viñamos funcionando desde anos atrás, e seguimosla mantendo. E a documentación, os libros que hai nesa aula lía, pois son con temáticas diversas e específicas para traballar e informarse con eles. Entonces, bueno, pois a ver se nos funciona ese vídeo e vedes aí un pouquiño a nosa aula lía, que non é como eses colexios maravillosos que acabades de ver, pero que, bueno, que disfrutamos dela. Bueno, e xa, por si vos pareceu de interés ou queredes, tendes aí o noso blog, podedes visitalo. Eu anímovos a que creedes vos tamén blogs, porque os blogs son unha ventana aberta ao mundo, só o que compartimos enriquece. Entonces, compartide moito, porque xuntos aprendemos máis. E lembrade, o que veixen ao principio, que a biblioteca é unha viaxe apaixonante sen fin. E nada máis. Hola. A ver si... Bueno, empezo agradecendo a asesoría o convite, por suposto. Sempre un placer compartir. Tedes moita sorte por estar aquí. Eso tamén significa que xa tedes feito un traballo, que xa tedes feito un camiño, non? E aquí estamos tamén para compartir o camiño que nos temos feito e poder enriquecer no posible o que vos toca crear por delante, non? Nós tamén chegamos aquí porque antes de nos enriqueceron outras bibliotecas, tivemos outras aprendizaxes, tivemos formacións que nos permitiron seguir un camiño, non? Pero claro, todos temos unha orixe, non? Todos partimos de un sitio que non nos gustaba ou que pensábamos que podíamos mellorar e que podía ser máis de todos e de todas, a comunidade onde estábamos, non? Nos partimos dunha realidade, Brión é unha localidade que está aquí cerca de Compostela, é un pouco unha mistura de rural e urbanización, entón hai diversas necesidades distintas, non? Nós tiñamos unha biblioteca que estaba ao fondo dun corredor, non o sei, 80 metros cuadrados aproximadamente, pouco accesible, mal iluminada, tamén, como decía Teresa, almacén de libros, non, estaba todo ali, todo o que nos mandaban, ali estaba, se guardaba todo, coleccións enteiras de distintas administracións, vídeos VHS, diapositivas, bueno, un pouco de todo, non? En canto a recursos humanos, había unha persoa que se dedicaba a eso e xa estaba. Punto. Non tiña nada que ver con ningún plan do centro e apenas había criterio de selección de fondos. Todo valía, todo entraba e se catalogaban hasta fotocopias. O digo en serio. En canto a dinamización, pois estaba moi suxeita aos días de un pouco que comentaron María e Bea da asesoría, non era festexar os días, que iso non é algo que estea mal de por sí, pero claro, hai que abrir un pouco o abanico, non? Este é o aspecto que tiña a biblioteca. O sea, se vedes eso, é un pouco todo mal, non? Mal iluminado, cheo atiborrado de cousas inaccesibles, aí non se sabe o que hai arriba porque non se pode chegar. Todos os espacios ocupados, non se pode circular, e cheo de cousas ás paredes, hasta un punto que non se ve nada, porque se enche de algo un xeito de cousas, deixa de ver. Non vos vou a poñer o percorrido que tivemos, porque
bueno, moi identificado falta do moi identificada tamén co percorrido que fixeron e con outras bibliotecas. Non nos pasamos deste espazo a outro espazo primeiro porque pedimos un cambio de espacio e porque logo ampliamos ese espacio. Quero dicir que isto, o cambio de sitio e de ubicación foi porque convencimos tamén a dirección que estaba naquel momento e ao propio profesorado da conveniencia de facer un cambio, non? Entón, bueno, pois este é o novo espacio. Aínda non está así actualmente porque, como en todos os espacios que son útiles e se viven, están en perpetuo cambio. Son cambios sempre que necesitamos facer para quen somos, porque cada centro vai cambiando cada ano ou cada pouco tempo. As necesidades dos centros cambian e a biblioteca ten que cambiar con eles tamén. En este caso, nos cambiamos a situación espacial, digamos, ahora está en un lugar central do centro, está en un lugar accesible. Non hai que ter medo de pedir cambios nos centros, o mellor non se consiguen a primeira, pero hai que insistir un pouco máis e ás veces se consigue. Este é un cambio tamén gracias ao Plan LÍA. Se non fora o Plan LÍA, este espazo non tería este aspecto en ningún caso. Pero ahora é un espacio central, un espacio visible, é un espacio que nos vale de escaparate tamén para as familias, para a comunidade escolar. É un espacio accesible, vedes que se pode circular. É un espacio que ten áreas diferentes para actividades diferentes, porque non só hai lectura, non só hai lectura en papel, non só hai gran grupo, hai espazos para que un poda estar só, hai espacios para que estean dúas persoas compartindo, hai espacios para que estean pequenos grupos compartindo. E o mobiliario se pode dispoñer da forma que un necesite. Ben sexa en grandes grupos, en pequenos grupos, no que sea. Non hai que poder dispoñer o mobiliario segundo as nosas necesidades. Non pode ser o mobiliario que nos condicione as actividades, senón o contrario. Non? Hai outra cosa tamén importante que é a sinalización. Non podemos dar por feito que todo o mundo sabe onde están todas as cousas. Nin que todo o mundo ten os mesmos recursos para entendelo. Hai que atender a necesidades distintas e, polo tanto, todos os espacios deben estar sinalizados, saber para que sirven. E aquí inclúo tamén os espazos de lectura, os espazos onde están os fondos bibliográficos, deben estar sinalizados, non só coa CDU, que tamén hai que ter en conta sempre que son indicativos que deben estar, sino tamén con outros indicativos que favorezan que todo o mundo, coa diversidade que sexa, poda acceder a eles, se os poda entender. Bueno, aquí están espacios diversos. Sei que as fotos son pequeniñas, pero a ver se podemos desentrañalas un pouco. Sempre é un espacio de novidades. Sempre queremos que tanto o profesorado como o alumnado saiba e coñeza os fondos que temos. A forma de crear tamén curiosidade e tamén saber que recursos temos na biblioteca é mostralos, primeiro de todo. Ademais dese espazo na biblioteca, tamén temos outro espazo na sala de profesores. Todos os fondos que consideramos que poden ser interesantes para o profesorado os metemos tamén na zona de profesorado. Por que? Porque a veces pensamos que son os rapaces e rapazas as que non len, pero en realidad o problema que temos fundamentalmente son cos adultos e as adultas, e co profesorado. O profesorado lemos moi pouco e en moitos casos estamos bastante afastados, digamos, de cousas que poderían ser interesantes para as nosas materias. Falo de materias porque en secundaria un dos hándicaps que temos é a propia organización escolar, digamos, que nos leva a traballar por departamentos, non? Eso condiciona tamén a forma que temos de traballar na biblioteca, porque, bueno, temos que
temos que ter en conta eso para poder facer proxectos. Bueno, en todo caso, non sempre procuramos que o profesorado, se non vamos a la montaña, vamos nos, entón lle poñemos tamén sempre escolmas de novidades para que saiban e para que en un momento dado piquen e podan saber o que hai. Temos aí, debaixo da primeira foto, á esquerda, temos o noso encerado creativo. Eso nos foi nos está servindo de moito, nos está servindo para que os rapaces e rapazas mostren o creativos e os artistas que son, aparte de para outros elementos. E é curioso o bo resultado que ten que a xente mostre as súas habilidades, non? Que sobre todo rapaces e rapazas mostren as súas habilidades. Abaixo desa foto temos unha máquina de coser. Está no espacio creativo. Temos un recuncho creativo, que é o que vedes na foto máis amplia, onde hai un croma. É un recurso que temos porque ese espazo o podemos utilizar de plató, de mini plató, e tamén de espazo creativo. E ese en concreto é un dos obradoiros que fixemos. Temos unha sala tamén para traballar en grupo, en diversos grupos. Temos un espacio de radio separado da biblioteca, que xa estaba previamente, e temos tamén espacios para compartir. Temos espacios para compartir e temos aí arriba de todo, vedes, un piano. Gracias a Luis Baladares, que, bueno, que ten unhas ideas fantásticas, o veredes esta tarde, creo que vos contan cousas. E, bueno, recomendo vivamente introducir a música nas bibliotecas tamén. Fora de ser un disruptor, é un elemento que une moito tamén, e igual que o encerado, que parece unha cosa bastante de aula, non? O sacas da aula e saen cousas, non? É certo que son espacios ordenados, quero dicir, non é que na pizarra sae uno e a escribir, non. Ofrecemos, animamos, se fan bocetos primeiro, a veces é colaborativo con varias persoas. En canto ao equipo, que cambios hubo? Bueno, pois agora hai un equipo estable, razonablemente estable, porque no noso centro tamén hai unha, igual que seguramente en moitos de vos, hai unha parte de cadro de persoal flotante, entón a metade do noso claustro é variable. Entón, ahora mesmo temos un equipo estable e a maiores cada ano pois procuramos que se incorporen, a veces con iniciativas en concreto, a veces con proxectos un poquinho máis longos, pois outra parte do noso claustro, non? Tamén adquirimos compromisos a medio plazo. Intentamos que as cousas non sean ocurrencias de un día para a noite. Intentamos que mirar con un pouco máis de distancia, porque senón as cousas a veces non salen a primeira e hai que intentalo para saber como se fai para que nos salga a segunda ou terceira. En canto ao equipo, tamén intentamos contar con xente, con saberes e con intereses distintos. Queremos fuxir as bibliotecas son de letras e as outras cosas son de ciencias, non? Non. O noso equipo está formado por xente de distintas disciplinas. Nos gusta, además, contar con xente de distintas disciplinas tamén para poder aprendernos, non? E, por outra parte, temos un compromiso tamén coa formación continua. É importantísimo que nos sigamos formando. É importante que temos ferramentas para formarnos non só en esta xornada, sino todo o longo do ano. Hai PFDPs que debemos integrar na nosa formación, debemos formar a todo o equipo, non só a nós que somos coordinadoras e coordinadores nos centros, sino tamén ao resto do profesorado. E debemos ter en conta cales son as nosas necesidades. Eso provoca reflexións tamén e provoca que podamos utilizar os recursos que temos para mellorar, non?
É importante que o equipo directivo estea comprometido e tamén é importante buscar alianzas dentro do centro. Nós temos moitos planes, moitas veces por riba das nosas posibilidades. É importante non intentar non competir, intentar aproveitarnos non uns de outros e poder alimentarnos uns de outros. Non? E tamén é importante buscar apoios e alianzas na comunidade onde estamos, non? Nos concellos, nas bibliotecas da zona e Crece Rede. Non? O que falaba agora dos planes de centro, no noso caso, temos alianzas permanentes, digamos, co plan de convivencia, co plan de dinamización lingüística e con plan de TICs. Non? O espacio tamén é un espacio TIC, así que necesitamos tamén formar parte e alimentarnos. Non? Bueno, en canto aos fondos documentais. Escollín esas tres imaxes porque me parecían que a veces non se teñen en conta. Non? Bueno, primeiro de todo, hai que expurgar. Nos expurgamos regularmente. Non hai que ter medo ao expurgo. Hai que facelo, digamos, con criterio, non? Pero non podemos ter todo e o que temos que ter son fondos adaptados aos niveis de ensino que temos e as ensinanzas que temos. Por máis que nos gusten outro tipo de libros, outro tipo de... Hai que limitar os espacios e hai que limitar tamén as necesidades que temos. Nos facemos un esforzo grande por seleccionar fondos informativos. Sempre con eivas en relación aos fondos informativos en galego, porque temos déficit sempre deles, pero sí que necesitamos, para poder facer proxectos, que logo veremos, necesitamos ter fondos documentais. Fondos documentais variados, fondos documentais que podan atender a necesidades distintas. O noso alumnado é moi diverso. Temos que ofrecer fondos diversos tamén. E o noso profesorado tamén ensina de unha forma diversa, así que é bo tamén ter en conta esas necesidades. Non? Hai tamén outra cousa que facemos habitualmente que é suxerirlles ao profesorado as novidades, porque, como dixen antes, tamén hai veces hai eivas de formación en ese sentido. E contar con que os fondos non son só libros en papel, que, por suposto, son tamén, non? Pero parece o máis obvio. Os fondos tamén son outro tipo de obxetos, non? Que poden ser desde coleccións de minerais hasta globos terráqueos ou hasta microscopios ou puzzles, non? Todo eso tamén son fondos. E tamén temos que telos. E tamén temos que consideralos como elementos de aprendizaxe. En esas tres fotos vedes un pouco eso, todo forma parte sempre de algo, non? Hai que mostrar as cousas, hai que poñelas en funcionamento, pero nun contexto. Non vale con deixar solo un microscopio que se pode facer tamén, pero non é só deixar un microscopio ao libre albedrío, non, hai que ensinar a utilizar ese microscopio e hai que ter unha razón para facelo. Por eso hai que contextualizalo. Non é só ter fondos por ter fondos. Ter fondos para utilizalos para algo e para que se usen. Bueno, en canto ás actividades, cosas importantes. Planificación. É moi importante planificar e ter ideas non só a corto plazo, sino a medio e a longo plazo. Temos que optimizar os recursos do centro. Entón, hai que saber que é o que temos e de que podemos dispoñer, non só na biblioteca. Os recursos do centro son recursos do centro e debemos coñecelos para poder utilizalos. Outra cosa importante é que nos coordinemos tanto, falo de secundaria con vicedirección tamén, pero cos outros planes do centro. Non? Outra cosa, promover as aprendizaxes. Non é só todas as nosas actividades van dirixidas a promover algún tipo de aprendizaxe. A veces é unha aprendizaxe de convivencia, digamos, e outra veces é unha aprendizaxe curricular, pero as nosas actividades sempre procuramos que teñan esas patas de aprendizaxe. E, por último, hai que darlle visibilidade ao que facemos. Se ten que saber o que facemos. Non pode quedar solo
nas paredes da biblioteca ou mesmo nas paredes do centro. A comunidade na que estamos, nós non deixamos de ser unha pata da comunidade onde estamos, así que é bo que a comunidade saiba que non só o que existimos, senón tamén o que facemos. Bueno, cousas que facemos. Conto-vos rapidamente. En relación ao fomento da lectura, temos clubs de lectura. O que facemos de fomento da lectura son actividades que están insertas na vida, non son cousas puntuais. Temos os clubs de lectura que funcionan todo o ano, tamén neste caso con idiomas que esteamos este ano. Temos encontros con escritores e con escritoras, temos escolmas de lecturas. Hai veces que o facemos por temáticas, en este caso hai dúas seleccións de cómic, que é a deste ano, LGTBI, e tamén hai outra de lecturas científicas. E outras iniciativas como o Reto Lector, en este caso. Son 7 meses e 7 lecturas, un tipo de lectura distinta para cada mes. Facemos unha preselección de lecturas e as poñemos para ver quen pica. Outra das cousas que facemos habitualmente, anualmente, son proxectos interdisciplinares. Non teñen que ser grandísimos proxectos, porque en parte porque non poderíamos, seguramente, non o sei, pero o que facemos son proxectos de distinto tipo, a veces porque temos unha data en concreto ou a veces porque temos as condicións para que eso se desenvolva, sexa porque o profesorado se implica ou sexa porque por temática non sae ben, non? Non me vou a parar moi... Bueno, me paro en unhas dúas que están abaixo. Son 2 proxectos que fixemos no que está a esquerda vosa abaixo de todo, de Mulleres Literatura. O que está encima é un proxecto relacionado co 25N, no que participou todo o centro. No que está arriba de todo son venres poéticos, no que participaron todos os departamentos de linguas, en distintas linguas. Ao lado, os ovos literarios que facemos co gallo do 23 de abril. Abaixo, o proxecto do pasado ano de filósofas fora do canon. E do outro lado, a árbore sementamos lecturas, intercambiamos lecturas por sementes de plantas que logo plantamos. Bueno, facemos tamén un esforzo en Alfin, en alfabetización informacional, non só con pequenos proxectos. Vedes aí arriba o pequeno plató, eso é un proxecto con segundo de la ESO en física. Ao lado temos a radio. Ao lado temos ese proxecto de mulleres filósofas con realidade aumentada. E, por último, abaixo temos tamén un proxecto con unha organización externa que é a Gareso, co que facemos EPDLab durante todo o ano con un grupo, que é un proxecto que nos axuda a reflexionar sobre as fake news e o tratamento da información e crear cidadanía. Bueno, no noso ADN están as actividades de búsqueda de información. Escollemos dúas. Unha, a de abaixo de todo, é sempre novembro o mes da ciencia para nós. Entón, en ese afán tamén de que a nosa biblioteca estén as ciencias presentes, esta cultura científica presente, facemos sempre actividades na que implicamos a todos os departamentos científicos. Temos vídeos, se queredes logo sobre todo en Instagram temos colgados todos os vídeos resúmenes de cada ano. Aí vedes na foto da dereita unha actividade de identificación a través do microscopio. E sempre aproveitamos o espazo que vai desde o 11 de febreiro, desde o Día da Nena e Muller na Ciencia hasta o 8 de marzo, para poñer de relevo mulleres científicas, en este caso a través de unha olimpiada. Unha olimpiada non deixa de ser un concurso no que previamente, se vedes aí arriba esas cartéis, son cartéis feitos polo alumnado, quer dicir que hai un traballo previo de recolla de información, de exposición de información.
E logo, para todo o centro, facemos unha olimpiada para que de esos cartaces e de outros que traballaron previamente podan responder unhas preguntas. É sempre unha actividade moi exitosa e que lles sempre por equipos, que funciona moi ben. Bueno, en canto a actividades creativas, escollín 3 para mostrarvos. Fixemos coa máquina de coser fixemos un obradoiro de costura e xeometría que resultou moi ben e que lles ensinou tamén a valorar as máquinas de coser e as persoas que traballan con máquinas de coser que casualmente son mulleres e tamén que valor ten a xeometría neso, non? Que valor ten a aprendizaxe e que necesidade temos de aprender xeometría para poder traballar con outras con outros produtos. As outras dúas actividades son obradoiros, un de cubo de Rubik e outro de gancho. Son dúas actividades que foron monitorizadas por alumnado, que escollimos alumnado que sabía facelo. Eu non sei ningunha desas dúas cousas, así que eu creo que ningunha do equipo, somos todas mulleres, ningunha do equipo sabe nin facer gancho, nin resolver o cubo de Rubik, pero hai alumnado que sí. E iso está moi ben. Está moi ben que eles sexan os propios monitores, porque, entre outras cousas, se dan conta do difícil que é ensinar os demais. E está ben que haxa esa aprendizaxe entre eles. Se les aí vedes algunha das imaxes, é curioso como iso tamén axuda a romper moldes e a romper roles. Outra das actividades, por exemplo, colaborando con Proxecta de Educación Física, tamén colaboramos co Día da Bici con un obradoiro de chapas. Estas son dúas actividades que fixemos este ano, unha de bordado sobre foto e a outra no Día da Poesía. Utilizamos todos os recunchos para mostrar, como vedes, non só o expositor, sino os cristais tamén os utilizamos para mostrar o que fai o alumnado. Bueno, e a música? Nada, xa o dixen antes, este é un espacio fabuloso no que se chegan a autoorganizar, se piden quendas uns aos outros para poder utilizalo, non? Se mostran o que saben facer, estos son normalmente saberes que non están reglados, pero que son saberes e que algúns lles axuda a relaxarse e outros lles axuda a mostrarse. É un recurso que funciona moi ben e que lles mostra o que son. Se estou pasada de hora, sinto. Estou acabando. E outra cosa que facemos tamén na Biblia é falar e organizar recunchos para falar, non? Teño que falar inevitablemente do equipo de voluntariado, porque non só axuda a sacar etiquetas, afortunadamente agora xa hai pouquiñas etiquetas que sacar, pero sí que nos axuda a integrar a moito alumnado que a veces ten dificultades para ser integrado, e esa é unha moi boa entrada. Outra das cousas que fixemos foi promover un grupo de conversa en galego, en parte pola necesidade que víamos de alumnado que se acaba de incorporar ao noso sistema educativo, de proporcionarlle un recurso para conocer a outro alumnado e para tamén practicar a nosa lingua. E aí temos alumnado tamén voluntario que asume tamén, en parte sempre hai profesorado que introduce, vale, que media en ese asunto. E, por outro lado, temos tamén unha iniciativa anual que aproveitamos os auxiliares de conversa que temos, non este ano, porque non tivemos, pero nos anos pasados sí, e é propoñerlle unha vez a semana un café, digamos, un coffee break no saloncito da nosa biblioteca para que falen, en este caso, os auxiliares de conversa son en inglés, entón o alumnado e profesorado tamén ten a oportunidade de falar con eles e con elas en un ambiente máis distendido, non? E por último, xa acabo,
somos sobre todo, ou tentamos ser sobre todo, un espazo de bons tratos. Pensamos que é importante promover o respecto activo entre todos os membros da comunidade escolar, non só co alumnado, sino tamén co profesorado. É tamén un espazo de intercambio de coñecementos e é un espazo onde se promove o respecto activo a todas as identidades e a todas as expresións. É un espacio onde nos gusta que se reconozan as habilidades do alumnado. Isto é un recreo. Bueno, e por último, para o futuro, importante contar con un equipo. Non somos persoas individuais, somos equipos sempre, non só no centro, sino que aquí tamén sodes e somos equipo. Debemos manter a colección actualizada. O mellor é que mercar menos, pero mercar mellor. Hai que colaborar co resto dos equipos e de plans que estean activos no centro e de xente que queira traballar. Hai que seguir facendo formación. Isto cambia, igual que o mundo exterior cambia, nós cambiamos e as nosas bibliotecas cambian. Hai que tecer redes coa comunidade, sexa desde o máis próximo ao máis global. Temos a obriga de planificar para que nos salgan das 80 cosas que planificamos, que nos salgan 20 polo menos. Hai que documentar os proxectos que facemos para ter memoria e para poder transmitilo. E, por último, debemos mostralo, para que o resto nos podamos alimentar tamén do que estades facendo e do que ides facer. E nada máis, nos podedes seguir se queredes contactar no correo, e nos podedes seguir sobre todo no Instagram, que é o que está máis actualizado, Bibliobrión, e nada máis.